Bos días a todos amigos desde o meu recuncho de Trevinca. Unha das persoas que máis colabora con este proxecto cultural Nos, a xente do redor, sen dúbida, é o gran Manuel Blanco Villar, que ademais de ser un escritor que domina o arte da palabra, tamén foi quen de convertir unha desas aldeas olvidadas que desgraciadamente tanto abundan na nosa terra, en un punto de referencia mundial e no museo etnográfico máis importante. Grazas á súa incansable labor, coa axuda da súa familia e de algúns veciños. Xustamente desto é do que nos fala un delicioso artigo que o noso querido Manuel regálanos no número 17 da nosa revista, e que eu iniciarei lendo o primeiro parágrafo para que todos vos, coa revista nas mans, cheguedes ao final do que significa o Museo Casa do Patrón de Codeseda. Abrindo camiños. Metidos de cheo no século XXI, no que os diferentes xeitos de comunicación resultan esenciais para o avance dos povos, teño a obriga de deixar cumprida constancia do inxente traballo realizado polo Museo Etnográfico Casa do Patrón, e comunión cos veciños de Codeseda ao longo das últimas 4 décadas, nas que todos xuntos fomos capaces de ampliar o mesmo abrir cantidade de novos camiños onde non había ningún carreiro que resultan de vital importancia tanto para os veciños desta fermosa zona, especialmente para os habitantes dos lugares de Os Muíños, Codeseda, A Cruz, Lebuxil, Penelas, O Penedo e Taín, como para facilitar un acceso cómodo e rápido aos nosos visitantes, feito que supuxo un paso de xigante na calidade de vida dos habitantes da contorna. Queridos amigos, seguide lendo este maravilloso artigo de Manuel Blanco Villar que vos explica detidamente o que se fixo e o que queda aínda por facer na casa do patrón de Codeseda. Grazas, Manuel.